Bueno, pois imos entón co terceiro relatorio, o último desta mañán, aproximación aos recursos e a técnica interpretativa do toque pechado de Ricardo Portela, o poñente Óscar Ibáñez, que, entre outras cousas, pois é mestre en Educación Musical, especialista universitario en Música Tradicional Galega, ten tamén un máster en Xestión da Documentación Musical, ele é profesor en distintas escolas de música e actualmente traballa no Arquivo Sonoro do Servicio de Patrimonio Documental e Bibliográfico da Deputación de Pontevedra. A parte destas actividades, pois, como músico nos seus grupos e tamén como productor de moitos traballos musicais, pois tedes aí no pequeno currículum que vos suministramos, pois toda unha serie de discos que teñen moito que ver ca súa trayectoria como investigador, pois sobre as trayectorias de diferentes músicos e quintetos galegos dos tempos pasados, que polo que estou aquí. E cando queiras, adiante. Bueno, falar de Ricardo Portela é falar dun dos grandes expoñentes da nosa música e adentrarse no seu singular xeito de tocar, pois penso que é unha tarefa obrigada para os gaiteiros que de algún xeito queran ter unha visión global de como se tocaba, de como se toca a gaita, non? Hai moitas maneiras de tocar a gaita, moitas maneiras de entender a gaita, máis cara atrás, pois, en determinadas zonas geográficas, pois estaba como máis definido. Agora estamos nun momento donde casi todos os gaiteros de agora, pois, hai menos diferencias entre uns e outros, ainda se nota norte, sur, algo se nota por aí, pero cada vez menos, non? Entón, pois, facer unha pausa en analizar a gaiteiros como a Ricardo Portela, entre outros, que hai outros moitos interesantes, pero, bueno, entre eles Ricardo Portela, pois, penso que é ben interesante para unha formación integral dos gaiteiros actuais. Cando me ofreceron a posibilidade de participar nestas xornadas, pois, non quería afondar en cousas que, ao mellor, pois sí que están máis ao alcance de todos nós, na súa figura, o seu discurso, inda que eu penso que eso non se debe esquecer nunca, inda na actualidade o discurso de Ricardo penso que está vivo, pero sí que me parecía importante ir, porque todos falamos, no, Ricardo tocaba especial, diferente, bueno, pero en que se basea o seu xeito de tocar, cales son os recursos, como é a súa digitación, cal é a súa técnica, que emprega, que lle fai o instrumento para que el sone distinto, porque se algún gaiteiro escoitamos tres notas e sabemos que é Ricardo Portela, ese é el, non? Escoitamos tres notas un preludio e sabemos perfectamente identificar non só pola tímbrica da gaita, sino pola maneira de atacar as notas e os recursos que emprega, non? Ricardo, pola sensación que eu teño, bueno, non pola sensación que eu teño, el empeza a tocar en aberto, aínda que no seu entorno ve como os gaiteiros tocan de outro xeito, non? El ve como toca o gaiteiro de Campañó, cando recibo o magisterio de Xosé Oliveira Blanco Moreno en Vigo, pois, aínda que tocaba maioritariamente en aberto, había algunhas notas fechadas, a nota da quinta, os cruces de quinta, a tónica superior, ás veces tamén a combinaban coa posición aberta, e sí que el vai mantendo esa maneira de tocar un pouco entre aberto e pechado, que mantén polo menos ata Irmáns Portela, ata a época de finais dos 60, graban no 68, ata ese momento, como mínimo, pois está mantendo unha alternancia entre nun punteiro que se supón que está construído para tocar en aberto, pois fai algunhas tranquillas e entre elas, pois eu reconozco, sin ter un vídeo ou unha imaxen de Irmáns Portela, si reconozco, por exemplo, que vos vou a poñer agora a Xota da Guía, e si se recoñecen algúns pasaxes donde hai un fa que pecha e que a mí me dá sensación
Fa, falando en do, vou a referirme todo o tempo en do, se vos parece ben, e a mí me dá a sensación que un fa executado deste tipo ou incluso solo con 2 dedos abaixo, pero en calquera caso sí que consigue percutir na nota de embaixo e que haxa un claqueo xa. Entón, vamos a escoitar o primeiro que me parece interesante é ir a ese tipo de grabacións onde ele está nese sentir musical vigués e que combina, eu creo entender, nestas grabacións que se percibe perfectamente ese pechado no fa como mínimo, un momentiño porque vai mellor co VLC. Bueno, esta versión é para escoitar e reescoitar. Ninguén mellor toca a Sota da Guía que Irmáns Portela. E nas versións actuais, pois, bueno, deixan moito que desear. Debemos ir atrás. Arriba vai aberto. Mirarnos dúos abaixo. Cando vai ao fa, aí sí que se notou. O mi, fa, mi. Aí pecha claramente. Deixo un cachiño máis e paramos, Non sei a opinión de Pablo que me interesa para isto, pero eu noto pechado. Bueno, logo comentamos, se vos parece, por que eu deduzco eso, por que empezo ademais do que me sona, por que el mantén esa disitación no tempo. El vai a manter esta tranquilla co meñique pausado no tempo, aínda que vai a combinar con esta posición e a vai a combinar coa norta completamente, incluso con 2 dedos. Vai a combinar 2 dedos, 3 dedos e incluso aberto de todo. E iso vamos a poder ver hoxe. Un exemplo de que fai esa nota dese xeito, pois mira, pois hai ata temos a posibilidade de que temos unha imaxen. Temos unha imaxen de Ricardo pousando os 3 dedos no fa. Isto é, a verdade que é casualidade, pero no medio das fotos que foron aparecendo, e isto non é un recorte dunha foto, isto é unha foto que foi as mans, directamente. E foi casualidade que caeu nese sitio. Entón, bueno, pois parece que as cousas que empezan a casar, inda que está xa cun punteiro de Seivane na época do primeiro punteiro que tuvo, que este punteiro, co que gravou Festa en Viascón, pois lle pesa a maneira de tocar que arrastra, lle pesa o xeito de tocar que mantén na época do punteiro da Diputación de Lugo, de Paulino, que o punteiro en principio pensado para aberto, pero el xa buscaba remedios, formas de pechar, porque o corpo lle pedía, non? Esa é a miña visión. Vamos a ir un pouquiño primeiro a
a disitación. Esta é a disitación que Calle pois amosa na biografía, a que fai na biografía, e, bueno, que quizáis, desde o meu punto de vista, queda un pouquiño rígida, porque é, como el o transmitía tamén, de cara aos alumnos, mayoritariamente, pero no seu xeito de tocar hai moita máis flexibilidade. Aquí pois temos como unha nota para unha única posición, o sea, perdón, unha disitación para cada nota, e, sin embargo, el alterna moito máis. No si non hai, bueno, aí está escrito en do, pero vou transportando, e vou pasando, está en re, pero vou transportando e vou pasando a do non. O sétimo grado, que aí pon do sostenido, sería o si, aí non hai dúda. No re, que sería o do para nós, non hai dúda. No re tampouco, no mi, pon o mi bemol, tampouco hai dúda porque lo fai así. O fa sostenido, que é o noso mi, tampouco hai dúda. Eu non o vin en ningunha das grabacións que chegaron a mí, nin por sonoridade, nin por imaxen, nunca o vin cruzar. Eu non o vin, pero bueno, isto non é un traballo pechado e estou justamente indagando, buscando datos, falando con xente, pero a mí me dá a sensación de que el se mantén con esa posición mayoritariamente aberta. Donde pon sol, que é o tema en cuestión que vimos falando, aí ten esa posición, se numeramos os dedos do 0 ao 7, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7, no meniño, aí temos unha posición que sería a 0, 1, 2, 3, 5, 6, non? Sería esa, non? Ben, para o fa, voulle poñer aquí, estamos no fa. Pero poderíamos ter tamén directamente unha posición que fora 0, 1, 2, o 3, o 6 e o 7, incluso o 0, 1, 2, 3, 5, 6, 7. E tamén 1, 2, 3, simplemente. E isto vámoslo ver agora porque é verdad que temos algún documento e entonces vámoslo poder incluso ver, e como na mesma peza el cambia, de onde veño, para onde vou, alterna, non? No sol, pois fai o mismo, pecha unhas veces e outras veces non. 0, 1 e 2. E outras veces vai aberto o sol. No la, igual, utiliza a posición pechada, que marca a táboa de calle, pero tamén utiliza o la, que sería simplemente a posición aberta. Ás veces pousa algún dedo por abaixo. Cando pousa, suele pousar o 6 e o 7. Non sei, lle debe axudar no tema do vibrato. Cando toca aberto por arriba, que vamos a poder ver agora, a veces acostuma a pousar e pousa dous dedos. Suele pousar 6 e 7. O si tamén o fai pechado, como indica a táboa, pero tamén o fai aberto e con estes 6 setes que os poño aquí, que poderan ser ou non. E o do tamén o fai moitas veces, o do tamén superior, pois o fai tamén a veces aberto, que é unha técnica moi extendida pois no que foi a súa estrela gaiteira, o gaiteiro de Soutelo, e en todo o que el está no seu entorno nesa altura, pois casi todos os gaiteiros por aquí tocaban co do superior aberto, inda que tamén fechaban, ou tamén fechaban, podían fechar tamén por diante e arriba, non? Pero mayoritariamente, iso se ve nas cintas, grabacións de Soutelo, están tocando aberto completamente arriba, os morenos e no entorno de Vigo, casi todos, e nese entorno casi todos tocaban por aí aberto, polo menos nesa primeira etapa, con esos punteiros propios das épocas. A medida que vamos tendo outros punteiros, pois as cousas van cambiando e el vai facendo unha disitación, se vai como reinventando, vai actualizando a súa maneira de tocar, tamén ao discurso que leva, porque el, sobre todo,
pois hai un renacer en Ricardo Portela aí en final dos 70 en diante, hai un renacer del que é justamente a etapa que temos todos nós, que todos lembramos, e que onde grava os discos, onde dice Calle o gaiteiro resurde, non? Un capítulo no libro. E nesa etapa, como que equipara, accede a un punteiro de Seivane a finais dos 70 e equipara tamén a ese discurso da reivindicación de outras maneiras de tocar, nosas, diferenciais, que se perden, que están extintas ante novos xeitos de entender a gaita, ante novas maneiras de tocar que aparecen nas novas xeracións, e el vai como, dice, bueno, pero eu me posiciono aquí e actualizo o meu xeito de tocar ao discurso, non? E accedo a un punteiro que me dá esas opcións e me permite ir desenvolvendo esta técnica. É curioso que no 84 tamén, isto ten que ver con ese vídeo que o tocar pechado, que se fai no 84 de Pablo Quintana, pois aí podedes ver a Mosenas como no propio vídeo fai un chamamento aos artesáns, porque dice, a mí me gusta tocar pechado, gústame ese xeito de tocar, pero non o podo facer porque non hai punteiros. Animo os artesáns a construir punteiros que permitan, non? Eso xa o di Mosenas nese momento tamén, non? Entón, eu entendo que el vai como, para chegar aquí, que este é unha publicación do ano, se non recordo mal, 87 ou 88, o libro de Calle, pois corresponde ao desenvolvemento final da súa etapa onde cristaliza nesta técnica, pero que xa digo que para min, e desde o meu punto de vista, corresponde a ese desenvolvemento final, que tamén é onde desenvolve a súa etapa docente e os seus alumnos sí que tocan nunha maneira deste tipo máis rígida. Pero ahora vamos a poñer un vídeo, porque estou falando moito e ás veces as cousas, en vez de explicalas tanto, hai que velas, e vamos a ver como el inda cun punteiro, con ese punteiro co que grava Festa en Viascón, que xa é un punteiro pensado feito, por así decirlo, ao seu xeito, a súa medida, a súa maneira de tocar, que lle permite o que el busca, inda con el, pois, flexibiliza moito a interpretación. Voy a dar un poquinho para adiante. Hai momentos onde vai aberto completamente, e noutros momentos vai cambiando en función da pasaxe. Aí vedes pousando os 3 dedos abaixo. Abrindo, mira ahora. Abrindo completamente, e agora no modo menor pecha. O fa, como está na táboa. Aí vai co do aberto, vistes? A baixada. E aí pechado, sin embargo, o do. Para os que o estades vendo, se identificades o tamborileiro, me interesa. Creo, me din por aí que pode ser Pérez. Sí, Pérez Seigo. Vale.
Bueno, eso nos achega, pois nos achega a este xeito de tocar, a estas gaitas de Pontevedra. Esta é a disitación, como ben sabedes, de Perfecto Feijóo para a súa gaita, pero, bueno, se vamos ao cuarto grado, que sería o que pon aquí sol, porque está escrito en sistema de re, pois vemos que pecha tamén ao cuarto grado dese xeito cos tres dedos, non? E tamén, pois, entronca, que coincide tamén coa táboa de Castro San Pedro, para as mesmas gaitas de Villanueva, desa escola, que esta xa está escrita en do, que sería este o grau, esta sería, e vemos que tamén, non? Eu penso que el non o fai tanto porque nos vale como relación esta que fago agora, pero estas gaitas sí estaban pensadas para esta disitación e funcionaban con esa disitación, non? Eu penso que lle ven máis de tocar nun punteiro de aberto buscándolle o pechado, e claro, eso non é un ano nin dous, estamos falando de el nace no 20, marcha para Vigo cos 12 anos, estamos falando que tocaría gaita pois con 10, 12 anos, toca gaita, estamos falando na altura do 40 hasta o 79 que ten o punteiro de Seivane, pois son moitos anos nunha disitación, movéndose nunha disitación aberta, aínda que el lle busque pasases ou maneiras de pechar, porque yo pide, porque está no ambiente, ou por o que sea, pero os gaiteiros, xa dixen antes, que Oliveira Blanco pois tamén pechaba algunhas notas, non? O sol, o do arriba, pero bueno, eso era bastante habitual en moitos gaiteiros. Pero bueno, me chama a atención que el busque esta, non? Porque, bueno, esta sí, pero que el busque esta, a cuarta, que busque a cuarta, sí me parece xa máis interesante. Vamos a ver algún vídeo máis de por aí, que xa que os hai, xa que están aí, a ver, que teño por aquí. Por non poñer cousas que xa conocedes, non? Porque alguna cousiña máis, aquí hai máis adiante outra cousa, non? Este é o de antes. A ver, vale. É que antes quería poñer este. E aproveitando que está Chuco aquí, vámoslo poñer, non? Ainda que sea a mesma peza, non? Isto é no ano 91, e leva a Ricardo a Ourense, a Celanova, a Xuntanza Internacional de Gaiteiros que organizaba Foxo, e sigue organizando, pois leva a Escola de Gaitas de Viascón que tocan en pechado e tocan nesa táboa máis rígida, pero antes bota un par de pezas e bota a Alborada de Rosalía outra vez, pero nos vale. Vou non poñer, e máis me interesa que escoitedes a peza da banda, do grupo de gaitas de Carballedo, porque non identifico a muñeira, e xa busquei, xa preguntei, pero nin os que a tocado me saben identificar a muñeira. Entón, a ver se algún de vos sabe. Pode ser que na muñeira de Chantada faga todavía máis unha disitación máis aberta todavía, buscando o son do gaiteiro de Soutelo. Pode ser. Primeiro a Alborada, despois a Chantada, me parece. Ui, perdón. Quería darlle volumen. Porque está un poquinho baixo. Isto no 91 xa tiña grabado Alborada en Cotobade, xa non estábamos
tan cercanos á festa en Viascón. Xa leva 10 anos tocando cos punteiros de Seivane. Caillo Monteiro, pobre. Vou non adiantar. Vedes como alterna aí o pechado co aberto? E ora pecha. Claro, eso é unha... Ahora comentamos.
Hai que ver que tamboreleiro máis elegante, Quen tuvo retuvo. A mí me parece unha pasada. A mí me parece unha pasada como toca, como fai. E eu non escoitei outro gaiteiro que o pasar na muñeira chantada polo mi bemol lle sonara tan parecido ao gaiteiro Souter como a Ricardo. Eso é que, vamos, pon os pelos de punta. Vos pido que lle dediquemos un momento a esta peza que ademais de que os gaiteiros do grupo del tocan extraordinariamente ben, pero que non dou identificado a muñeira. Ten que ser de autor, pero non a identifico. Bueno, se a alguén se lle ocurre algo ou lle sona. Isto de Foxo? Sí? Sí? Bueno, ben, logo falamos entón, se tes datos, logo buscamos, vale. Mira, pois non lle... Pois mira que lle preguntei a xente e non se me ocurriu preguntarle a él. E iso que foi ali. Bueno. Pésame que de cando tiña banda de baitas en Barcelona ou así. Pode ser porque no fondo de grabacións del está a cinta de Tosos e Sextas. Entonces pode estar de aí. Pode ser, porque el ten dentro das grabacións nas... Bueno, hai... Porque sacamos esas cintas daquela época. Sí? Fantástico, vale, genial. Moi ben, moitas gracias. Un punto aí, para o compañeiro. Si vos parece, tocamos un pouco. Está Chuco por aí, un voluntario para o bombo, quen me axuda por aquí? A ver, un voluntario, Oli, veña, un voluntario por aí. Ai, non me parece, ten aí... Cando afrontei a grabación este ano, pois xa tiña un pouco en vistas todas estas reflexións, pero me parecía imposible para min. Penso que el toca así, porque toca así, pero imitar esa flexibilidade de haber topechado caprichosa do pasase, en este sí, en este non, me parecía, para min me parecía imposible de facer. Eu non o veía nun repertorio amplio porque non son el, entonces non o veía. Que fixen eu? Pois eu me marquei máis na disitación un pouco máis estricta, máis ríxida, que ademais el transmite.
El o que transmite esa tabla máis ríxida, ese pechado, pero bueno, logo el ten esa habilidade de flexibilizar na súa interpretación cun fin de enriquecer ou de aportar matices diferentes que cambian a expresividade, non? Nos fraseos. Entonces, bueno, pois eu penso que mellor que a él non o iba a facer, entonces tratar de imitar ou coller ese camiño, ademais de difícil, iba a ser moi costoso. Entonces, pois me centrei máis na disitación máis pechada da táboa, buscando, sí, posibilidades para algunhas notas que, con tal disitación, o mellor me quedaban ou se afastaban do ronco. Eu gravei con este punteiro, que é o primeiro que lle fai Seivane, en Ribeira de Piquín, co que grava de Festa en Viascón, porque me parecía que ese é o momento, o punto de inflexión do cambio, non? Ao son que realmente nos queda a todos sobre Ricardo Portela, inda que sabemos que estuvo moitísimos máis anos tocando co punteiro da Diputación de Lugo, porque foi o mellor que atopou na altura unha vez que lle roban a gaita do Marreco, pois a todos, a sonoridade que nos queda de Ricardo Portela é a dos punteiros de Seivane e todos relacionamos con eses dous discos, Festa en Viascón e Alborada en Cotobade. Entón, elixín ese dos dous, porque hai outro que lle fixo posteriormente, co que se grava Alborada en Cotobade. De feito, Anxo Pintos me dicía que ele na Universidade Popular recordaba o outro, pero claro, ele me está falando do 87, do 88, desa etapa final, pero a comenzos dos 80 e máis nas reunións e nas fotografías, ves, ese outro punteiro na fotografía, que é unha etapa máis, non sei o ano exactamente, pero unha vez que ten o cambio de punteiro, ese é o segundo punteiro que lle fai Seivane, pero as fotografías onde está con punteiro de Seivane nas primeiras xuntanzas de Coruña e Ortigueira e demais, pois está con este punteiro e ainda non ten ronqueta, e está con outro fol, non? Bueno, vamos a intentar aí facer a muñeira de chantada que ten menores tamén, pero con unha disitación un pouco máis coa táboa. Comentaba unha reflexión moi interesante Olimpio e que é certera completamente. Ricardo Portela, na súa interpretación, fai unha relación directa entre tocar en modo menor e tocar aberto. Cando vai ao modo menor, busca a disitación aberta e cando está na escala diatónica, pois, bueno, pois flexibiliza en función do fraseo. Vamos a tocar a muñeira de chantada a ver se somos quen de... Bueno, o fol perde moitísimo, pero facemos o que podemos. E deben de pa aquí non estedes longe. Cando a ronqueta non vai varias veces, non é a ronqueta que é o ronco.
aos poucos, porque vedes que custa darlle aire. Ahora utilizaba esta posición, vistes no requinteo, que non era propia del, que aquí queda baixa, pero non del salíame moi alta. Entonces, nese pasase, tiña que decidir, ou manteño a excitación e estou fora do ronco, porque na parte de abaixo sí que funcionaba ben, polo menos coa palleta que lle puxen e como afinei, non? Que eso tamén sabemos que influye, e eu tampouco nin soplo como a él, nin son él. Entonces, tiña que decidir e optei por cambiar de excitación nese punto do requinteo para que non se escapara. Pero, bueno, eso é máis unha consecuencia de buscar no punteiro que non que teña nada que ver coa súa maneira de tocar. El facía o requinteo, pois así. Eu busquei así, pois, para que me afinara. Co ronco, simplemente, moitas gracias aquí aos percusionistas, podemos sentar, moitísimas gracias, pero vos chamarei novamente. Bueno, vamos a seguir aquí, porque senón o tempo vaise. Comentamos un pouquiño da excitación, bueno, logo isto daba tamén para falar do modo menor, das cromáticas. El, por exemplo, en Ponte Sampaio, fai o fa sostenido simplemente con este, que sería 0, 1, 2, 4, co 4, pero, bueno, eu busquei outra solución, non me acordo agora cal, tocando seguro que... Por aquí, eu penso que usted esta. E a mí me parecía que me funcionaba mellor, pero él usaba claramente esta, non? O mismo cara ao bemol, cara ao la bemol, eu vexo, polo menos, que el tira cara ao aberto, pero aquí podemos utilizar esta. Bueno, este é un punteiro máis moderno, que é o meu, do 2000 e pico, 2001, por aí. E, bueno, xa están máis traballados, non? Pero penso que nesta técnica sería máis convinte usar esta excitación que esta. Pero de maneira xa estandarizada. Eu directamente, se tuvera que traballar nesa escala e que moitas veces temos comentado, non? Que pasa con la bemol algunha vez? No punteiro de pechado, que non sei que non sei cuánto, que non lle sona si así, si asao, claro. Se usas esta posición é máis complicado, e esta realmente axuda un pouquiño a que non se escape e vai co ronco. E cal é o motivo de que a excitación que usa que... El directamente vai a verte. Será que usei non? Claro, el vai directo. De onde sale esa postura que pon na tabla? Esta? Sí, é teórica. No, porque despois eso nas clases, e a xente cando vai a menor, que sigue un pouco na estética del, vai por aí. Utiliza esa de excitación. Bueno, existía ou non existía... Eu falo do que fai, do que vexo que fai. O que dicía que facía, ou que lle dicía aos alumnos, non estaba ali. Podemos preguntar a xente que estaba, Juanjo, Fermín, esa xente que sí que... Rafa Pazos, Alberto Moldes, xente que estaba nese momento... Pero a mí me dá que todos tiran por aquí, eu pola relación, sí, pechando, incluso no Vejil tamén vai por aquí, Fermín e estes tiran por aquí. A min... Fermín abre igual, este tamén? Bueno, pois ben, mellor, ves? Pero máis ao terreno onde eu vou falando, pero a mí me dá a sensación que eso tamén é unha conclusión de Fermín en moitos anos, non? Penso que ao final tamén é unha conclusión que van facendo e depois acabas buscando a que che funciona mellor. Entón, eu acabei estandarizando, pero xa fai moito tempo, esta posición para o la bemol. E para o si bemol, pois bueno, para o si bemol depende de moitas cousas. Depende do día, depende se pos o si bemol ou pos o si, ou pos os dous, cal queres? Queres os dous, queres un solo? Claro, depender do mesmo furado, eu penso que funciona mellor poñer o si natural polo ronco e buscar
unha alternativa para o si bemol que sería semellante, e ademais incluso nas pasaxes menores nos vai axudar a non mover a man de abaixo. Non é demasiado, pero é suficiente para que funcione ou non funcione co ronco, que de aquí de decentes e tal, sabe moito o amigo Carlos. Entón, é suficiente para que case mellor ou non case co ronco. Non é por outra cousa. Eu utilizaría esa, se quixera facer unha escala cromática. Por lo menos hasta aí. E aquí no pechado sí que temos diferencias no aberto. Claro, aquí sí que temos diferencias, porque nos en aberto facemos o mi agudo así e o fa así, pero aquí non funciona ben porque o facer esta da fa, non da mi. Pudera ser, pero esta da fa, non da mi. Entonces, en aberto sí que utilizamos este recurso para o mi e este para o fa, pero en o punteiro pechado, como este furado é maior, o destapar esta nota, con esta posición, xa salta a fa, non queda a mi. Bueno, eso nos referente un pouquiño así a un paso pola disitación, que non é unha disitación rígida, senón que é unha disitación moito máis flexible e que, en función da pasaxe, en función da peza maior, menor, o que me permite, se quero vibrar, se non quero vibrar, se quero adornar, en función de todo iso, e iso só lo sabe el, porque el tocaba así. Eu penso que iso é casi inimitable. Se requeriría un estudio nota a nota por pezas, sería absolutamente imposible. Eu penso que el si trasladaba unha técnica un pouquiño máis ríxida. De feito, os alumnos, se vedes no vídeo, se ve perfectamente como todos están pechando, o sea, que el trasladaba eso, pero logo desenvolvía unha maneira de tocar un pouquiño máis flexible. Bueno, quero ir un pouco agora ao tema dos recursos que emprega, non? No, isto mover, non? Ou algo, así igual. Bueno, rapidamente aquí vou intentar facer así, rápido, que se desconectou o cable. No, isto de que? Porque igual eso é de electricidade. No, creo que... A ver. No, que leva moito rato encendido. 1, 2, 3, 4, 5... Bueno, ben. Ben, os recursos non son demasiados ni moi complejos, e están en todos os gaiteiros, en todos os gaiteiros modernos, está toda esta... Que pasou? Pero que lle falta entonces alimentación aí, ou que? Sí, que conecte a alimentación, poñía. Iso, conecta a alimentación. Iso que dicir que iso non funciona. Que non é de alimentación, non. Igual é iso, que tan pequeno leva aí 4 horas encendido, igual. É como os secadores, ahora deixan un ratillo e xa volva. Bueno, vou a falar así moi polo aire de 4 recursos e pinto un solo, un exemplo, e logo miramos sobre unha partitura, unha transcripción. Son moi identificables os recursos
E, bueno, vou a escribir, pois eso, hai moitas maneiras de representar a música. Eu adopto o sistema das fusas que están nas gaitas escocesas desde hai máis de 100 e pico anos. Eu teño algún cancioneiro de finais do 19, xa están todos impresos e con todos os adornos e con tal. E, bueno, non utilizo o mismo sistema, pero sí que me baso nel para utilizar o que me interesa para poder representar en base a ese sistema como se toca aquí. Entonces, ese eu penso que é o matiz. Eu penso que o interesante non é usar o sistema en sí mismo nin esa técnica, sino dicir, oye, como se representa isto e como nos vale a nós isto para representar o que nos facemos. Hai outros xeitos de representar, bueno, escolas para gustos colores. Eu uso esta, me parece visual, e lle dou a volta ao sistema. Eles utilizan as notas musicais para baixo porque parten do la ata o sol, bueno, perdón, de sol a sol, coa subtónica, e os adornos cara arriba. Eu fago justamente ao revés. Todas as notas, independente, ainda que cruce a partir do si, poño todas as notas coas plicas para arriba e todos os ornamentos para baixo. Bueno, diferencio, bueno, vou a escribir todo con fusas, pero diferencio tamén este recurso que sería en semicorchea se o movimento é máis aberto ou máis tirando, que está a medio camiño de un movimento moi breve ou de unha nota real. Está a medio camiño. Non chega a ser, pero está a medio camiño e polo menos de cara a un picado eu podo definir se este picado con unha fusa é máis estreito, de fusa, ou en semicorchea. Logo, canto abro, bueno, entraríamos aí en milisegundos, eso é imposible, pero polo menos nos vale, nos dá unha pista para dicir, oye, estos picados non son idénticos, non son iguais, non? Se nos poñemos nunha representación exacta da música, xa nos metemos nun concepto filosófico no que sería imposible poder representar, poder facer algo que fora idéntico, representar de algún xeito igual que a música, porque non sería posible. Desde o momento que fora posible non habería dous objetos, habría un objeto só, non? Entón, a música só pode ser representada por si mesma, desde un punto máis filosófico e conceptual, pero isto é un apoio para dar unhas guías de por onde vamos, co fin de, sobre todo, a nivel de transmitir e, sobre todo, que valga en ámbito académico, docente, para transmitir unha maneira moi concreta e moi peculiar e moi singular de tocar. Isto non vai en contra para nada das maneiras de ensinar a tocar a gaita, ni de si debemos ou non debemos condicionar a los alumnos a que adornen aquí, allá ou non sei onde. Isto non ten nada que ver con eso. Estou buscando unha maneira de representar algo que fai este señor e este sistema, pois, me permite ter un resultado cercano que a xente comprenda e co que se pode manejar para executar de maneira similar e polo menos esa esencia este. Bueno, unha apoiatura, por exemplo, na tónica, unha apoiatura breve, vou ir así solo de un en un, non vou a poñer escalas ni moito menos, e despois collemos unha partitura. Fai bastante no fa o que sería unha apoiatura superior, esa sería unha apoiatura inferior, unha apoiatura superior, ou o que lle chaman tamén ese mordente simple ou dunha nota, non? Que realmente, neste caso, cando se fai co dedo superior, pois serían exactamente o mismo. Ese mordente superior ou esa apoiatura, ese mordente simple ou esa apoiatura superior coincidirían, non? Cousas máis elaboradas, cada vez, pois, vou ir tirando, por exemplo, cara ao mordente, por exemplo, debe haber un pasaje, non sei. Isto sería para aquí, a apoiatura, para o fa, que é diferente, esa sería de 2 notas. Ben, para o sol, dicía o mordente, apoiaturas, apoiatura inferior, superior, o mordente, iba a dicir justamente que en él, ese mordente,
ten moitas formas, non sempre é así. Nos escribimos todos facemos e rapidamente tra, pero el a veces é tra e outras veces sin deixar de ser mordente é máis aberto, é máis atresillado. Ou non? É máis aberto, pero non pasa a ser o seguinte, que sería isto para que sigo, para o que sigo, sin ter un nome, e por favor, hai moita xente moi formada por aí ao fondo, que me pode axudar, ou nos pode axudar a todos, a definir isto. Eu sigo sin ter un nome claro para este adorno, e que está na voz, e que está na música tradicional, penso que casi o adorno que máis está, non? Por exemplo, sempre, bueno, aquí se chama de moitas maneiras, na Escola de Vigo se chama tremitrino, ou no marco da Universidade Popular, pero o semitrino realmente en música clásica é outra cousa, non é exactamente eso. Para min, só ten sentido na dirección, dirixido a outro lado. Entonces, mordentes a nunca. Hai moitas veces que a xente di, non, este é un mordente de retardo e este é un mordente de anticipación, para que cando vai un diante e outro detrás, non? Pero este non é un mordente, este non morde nada, este non é un mordente. Para min é máis un floreo ou un recurso, tampouco é un floreo completo. Entonces, claro, que non teño unha denominación exacta para eso e animo, nin eu, e todas as que escoitei me parecen malas. As que vexo por aí, todas me parecen malas. Entonces animo a xente que pense nisto, porque non teño un nome para iso, non? Ao final sigo utilizando o de semitrino que lle din na Universidade Popular porque está extendido, pero a mí non me convence. Os traros patrapriados. Bueno, pero si podemos explicarlo mellor, o sentido deste adorno é a conducción, que pode ser por grado conxunto, que é máis habitual, ou pode ser a calquera grado desde calquera, non? Entón, o lóxico, a idea deste adorno é que está dirixido sempre que está no medio entre dúas notas, non como estes que se poden entender ailladamente nesa nota, teñen incidencia nesa nota. Isto ten sentido cando van conducidos a outro lado, non? O sea, que necesita un inicio e un fin. Bueno, todo isto se pode despois complicar máis. Aparecen o picado mordente, si lle engado ao mordente, pois o picado co dedo índice. Bueno, estaba dando por suposto que bueno, todos os gaiteiros que cada plica indica un dedo, ou si vai a ser, o dedo implica o dedo que o levantar da esa nota. Implica o dedo que o levantar desa nota. Levanto o índice, engado no si. Levanto o corazón, indico la. Levanto anular, sol, fa, o mi, bueno, etc. Dicía que este si o usa bastante, o picado mordente que lle chamamos, este. Aí xa, por exemplo. E despois ese que non sabemos, non? Como denominalo. Ben, pero justamente nestes dobles, que a esta altura poderían ser eses picados mordentes, ou tamén dobles, porque máis para arriba non se pode ir e non habería diferencia entre picado mordente e doble picado nesa altura, a partir do fa, pois fai cousas máis complejas e máis interesantes, e moi concienzudamente. Por exemplo, vou tirar todo. Casi mellor borrar todo. Moi interesantes resultan os picados do re e do mi. Imaginemos unha secuencia de corcheas. E o mi fa, por exemplo.
e non fai o picado mordente, senón que, de maneira en ascenso, utiliza o doble picado. Ahora vamos a ver exemplos. Co índice e co anular. Por exemplo, en Aires de Pontevedra, me refería ao de entrada. E fai o doble aquí de subida. Como este dedo necesita para dar a nota, non pode facer. No. Vale? Entón é moi interesante, porque non é de calquera xeito, sino que está todo perfectamente articulado, todo perfectamente pensado, elaborado, analizado. E esa é a base da sistematización da ornamentación da gaita. Eu sempre digo que Ricardo Portela é o antecesor de toda esa escola que se xerou en Vigo, que acabaron representando así, que empezamos a escoitar tru, tra, tru, tru, cu, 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 tru, que tú decías, pero todo eso está en Ricardo Portela. Non hai nada que non toque Ricardo Portela, casi que se faga na actualidade. Absolutamente todos os recursos, desde os máis sencillos aos máis complexos, están todos. Por exemplo, un recurso cada vez máis complexo, Muñere e Ponte Sampaio, Bueno, primeiro fai a base do claqueo, dá o mi, fai o doble, perdón, si, e ainda lle mete o mordente, esta caída. Entón é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aí, vai primeiro para baixo. Isto xa empeza a ter fiesta, xa empeza a ser interesante. Recursos, pois que se me ocurren como máis de... Por exemplo, isto está en Muñere Ponte Sampaio, que despois tamén o alterna con un trino, en función da versión. Teño unha grabación aí onde está tocando no Curro de Sabucedo e xa utiliza o trino. Tamén vai cambiando no tempo, pero na grabación do triple álbum da Universidade Popular está así. É interesante tamén que pasa primeiro polo do. Este do primeiro sería o claqueo. O paso do cruce. Vale? Cosas curiosas, repeticións de picados. Estamos moi mal? Sí, que non puse ninguna partitura, ahora mismo, un minuto. Aires de Pontevedra, un picado curioso. Eso non o fai hoxe nadie. Nadie. Aires de Pontevedra é un tema que está moi mal tratado na nosa sociedade. Debemos recuperar Aires de Pontevedra. Ahora vou poñer, bueno, es que non me dá tempo a nada, a ver, bueno, polo menos que pensades que fixen deberes, a ver, que vos puxen unha cousa, e seguimos coas audicións polo menos, un momento. A ver, un momentiño aquí. Que senón, estou aí falando que te fala, e non vos puxen cousas que nadie escoitara, un momento, 10 minutos. Bueno, rapidamente, pois veño, mira, preparei toda chula cabana, carai.
Vamos a escoitar e tratamos un pouco... Nos queda moi pequeno, non? A ver, pero vou subindo eu e tal, a ver. Vou subindo, vou movéndome, non vos preocupedes. Vamos a solucionar aquí entre todos. Sí, pero mellor... Bueno, por aquí eu penso que se ve, non? Veña, vale, un minuto, poñemos o audio e vamos a seguindo, un minuto. Nalgún momento, nalgúnha volta, mellor non fai un adorno e na seguinte sí, a ver, Vale? Tocámola. Rápido, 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 para que se vexa, senón non vemos nada. Veña, veña. Sin afinar, así xa. Vamos a facer unha cousiña máis a toda mecha. Aires de Pontevedra nun minutiño xa a toda mecha. A comida non escapa, oh. Vamos a ver un momento aí. No, me no. No, me no. Bueno, isto feixeno así medio a man un pouco aí para solucionar. Porque o dos editores é terrible. O dos editores sí que é tremendo. A ver se me colle a pantalla completa isto. Pero se colle a pantalla completa non podo... Vale, ben, nada, se non vale. A ver. Audio... E que quero que escoitedes algo que non escoitarades antes, porque senón, non? O interesante é escoitar alguma, pero Aires de Pontevedra sí me parece que merece un...
pero nos fixamos no final que todo o mundo fai mal. 1, 2, 3. Aí sí. Tocamos. Digo simplemente, rapidísimamente, quería comentarvos que aquí no medio estades vendo notas de paso entre dúas, que son os claqueos, sobre todo no cruce do fa e do sol, do mi e do fa. Eses claqueos que os asturianos tamén representan, só que pasa que eles o fan de maneira moi intencionada, algún podría indicarse intencionado no caso de Ricardo, outros menos, simplemente polo paso. Por exemplo, no fa e no sol, pois metemos un do, ou un do tamén, e é simplemente para expresar isto, que se note abaixo, en vez de máis limpio, esa nota que vai sola por aí non son batementos, non son repeticións, simplemente indica que cruza por abaixo e que dá ese sonido. En Aires de Pontevedra temos tamén un recurso bastante interesante que é no mi, tarararoraro, triaro, non? Ese mido que, pois, eu entendo que o fai de dúas maneiras. O fai así, con un doble máis un mordente, perdón. E outras veces o fai máis sencillo simplemente co doble. E aquí outras veces vai aquí. Ben, tocamos un segundo Aires de Pontevedra. Este é un tema moi maltratado desde varios aspectos. O primeiro, rítmico. Moita xente acentúa como tempo 1 o fa. As bandas todas. E o tema non é así. O tema é pum, tarariroriri, pum, tarariroriri, pum. Te pasa o mismo en Viascón. Aí cambia, 1 por 4. Tararororo, porororirurirurarororim, diruraroriroriruriruriraroririrong, daroririruriruriruririrong, derorororararariroriririren, deroririrurarararirorirong, tarariroreroriro, tararirorairodo, tararirororo, derorororirurirurirurirong. E no final, pois pasa exactamente igual. Parim, pam, pam, bararirorirurang, tariroririririririririrong, pam, pim, pim, pam, darirorum 3, tarararararararirorirurang, taram, pam, pum, tararirorirurang, e a salida, tararirorirorir, 1, 2, 3, tararorororo, pum. Pero que eso está grabado así, non invento eu nada, o bombo está aí, ben marcadiño, e eso ensaiárono moitos días, que están todas as grabacións e as cintas de grabacións de ensaio de Ricardo con Ferreirós e con tal, e está así. Pero, sin embargo, nos gaiteiros, e menos xa no mundo das bandas, e menos todavía no mundo do folk, pois a verdad que se lle fai flaco favor a Aires de Pontevedra. Vai.
Vamos a escoitar algunha cousa que non escoitáramos, non? Algo novedoso, porque hasta aquí todo ben, simplemente o que fixemos pois foi medio explicar ou acercarnos a ese xeito de tocar que lle pasou aquí a este. Ademais, dos 3 discos máis a súa participación en instrumentos populares galegos con o Grupo Didáctico da Universidade Popular ou a súa participación nese concerto histórico de 1985 no Parque de Castrelos que editou Fragmento Cumio no 99, Galiza Xosé Afonso, onde está a Muñeira do Farruco, pois ademais dese día, que esa foi unha grabación que realizou Caneiro, foi unha grabación que fixo Caneiro, nese día grabou 4 ou 5 pezas máis que as teño por aí tamén, ademais da Muñeira de Farruco, que é magistral, absolutamente magistral. Era outra para explicar a ornamentación dos trinos. Finalizamos con esa, pechamos con esa, vale? Porque é absolutamente increíble a cantidad de ornamentos por semicorchea que hai repartidos en Muñeira do Farruco. Pois temos a sorte de ter 132 casetes de ensaios domésticos de Ricardo Portela, 132, das cuales 132 non son exactamente estritamente tal, hai moitas caras que non teñen nada, hai entrevistas que el grabou da radio, do tal, do cal, o que lle pasaron, hai discos de outra xente, onde el collía cousas tamén, hai grabacións e regrabacións, e esta non me gusta e me regravo e le volvo a gravar, e, bueno, hai de todo, non? Despois temos algúns vídeos tamén, pois, algunha xente, como Mando Fontán, Foso mandou algunha cousa, Maximino Souto, bueno, hai cousiñas por aí. Hai unha explicación que aí iba a poñer, pero que son 15 minutos, onde el medio explica moi brevemente, os que estuvestes na gala en Pontevedra, pois a puso silvar, de onde el desa carta sonora que lle envía un pouco para explicar para o gaiteiro galés, non? E logo, bueno, hai cousas na tele tamén, e algunha grabación doméstica máis, e despois temos tamén os informantes. Temos moita xente directa que non todos están activos. A verdade que é curioso o que pasou con Portela, que unha vez que el morre no 92, é como que se esfuma todo, non? As escolas, todo o alumnado, que tiña un montón de alumnos en Asunqueira, en Tenorio, en Carballedo, que si iba a Arcade tamén, que... E, bueno, como que se esfumou todo. Pero queda algunha xente, Juanjo, Fermín, Rafa Pazo, Óscar Fernández, bueno, algunha xente a que acudir. Oye, isto como facíades na aula, como tal? E de aí tamén poder contrastar, porque ás veces todo de ouvido pois é difícil, hai algúns vídeos, te vas facendo idea, unha vez que ves como toca unha peza tamén podes trasladar a como pode interpretar outra, non? Pero bueno, que temos xente tamén coa que contrastar e facer unha cousa pois como máis cercana. Pois vou a poñar algo moi interesante. Redoble de tambores, por favor, porque é a primeira vez que vamos a escoitar a Ricardo Portela nese momento no que el vai se acerca ao Museo de Pontevedra con Calle, pois empapa de Xan de Campaño, de Manuel Villanueva, de Feijóo. Bueno, a relación con Figueira Valverde é bastante próxima e longa no tempo, pero se empapa de todo eso e hai 2 cintas con ensaios tocando con ronquillo de palleta. Entonces, vamos a escoitar ahora, un cachiño. O ronquillo non apareceu, ni nunca, non se sabe del, pero ao mellor o prestaron un par de días, e aquí temos un audio magnífico, que polo medio... Escoitades o ronquillo? Ademais, con un son moi Feijóo. O ronquillo está discreto, non?
A seguinte, un minutiño, de verdad, 5 minutos, deixademe 5 minutos xa que 10 que rematamos, vale? Non nos vamos a... Un momento. A seguinte é a última, é a segundo, el chamalle pasa corredoiras, pero é a segunda marcha procesional que Xan de Campañó grava no disco do 47. Vou apurando as cousas. Temas que se incorporaron ao repertorio que non están nos discos a través de Ricardo Santos, e isto é unha conclusión que eu saco tirando das cintas. El no 81 lle manda unha carta sonora a Tosos e Sextas, donde, entre outras, grava o Forricallo e de Marín a Vigo, pero o Forricallo é impresionante. Bueno, me voy a forrar a introducción porque é longa e el fala. Estos son ensaios caseros, el tiña un multipistas, un grabador que permitía, eu non sei como facía, pero aí están, e sin claqueta e sin nada. E mallao. Y esto en casa, ¿eh? Ahí está, ¿eh? Inda a veces tocando con outro non queda tan ben, a vez. Notades o do agudo aberto? Bueno, non lío máis. Farruco e nos marchamos. Decirvos que todo isto é simplemente, bueno, hai máis cousas, pero son simplemente pois un montón de información que temos á man. A idea é, de cara ao centenario, pois poder facer unha monografía amplia, revisar a biografía, todo o repertorio, transcribilo, incorporar novas pezas. Eu fixen unhas fichas de repertorio e xa vou pola 60 e pico. Entre os discos e demais, non sei onde teño, non sei que fixen con ela, bueno, da igual. A ver, repertorio. Bueno, estes son os discos que xa conocedes. Cando se repite a peza non a numero, por exemplo, aí Chantada, como xa están Irmáns Portela e a toca el tamén como solista, pois non a tal, non a conto, Alborada, bueno, o resto de discos, pero o importante non está aí, o importante está nos temas das grabacións domésticas, non? Donde está a Muñeira de Santas Canelas, do repertorio de Feijó, pois Alborada de Veiga, Fandango Muradán, Jota da Maía, Repinicando, Veño de Montoso, que é unha variación de Jota de Porto do Cabo, tamén a Jota de Porto do Cabo, unha marcha procesional do ano 1927 que colle da colección Feijó tamén, hai algunhas pezas que ainda non identifiquei, pois a Muñeira do Courel de Foso, a Xota de Celestino, Maruxa, que está seguro que lle vendo da Universidade Popular,
E logo, pois, cos alumnos, xa que accedemos a outro tipo de repertorio que tocaban, pois as pezas coas que empezaban, e, bueno, pois esa que me falabas antes que non identificamos, que agora vou a comprobar esa que me dixeches, bueno, que está aparecendo unha chea de repertorio máis e con documentos nos vídeos tamén. Perdón? Sí, e nos vamos a pechar coa muñeira de Farruco, que a mí me parece, dentro do repertorio de Ricardo, de casi, bueno, todo é espectacular, pero esta, que ten unha ornamentación, pois que hai que pararse a estudiar un pouquiño. Isto para facer dedos, para as novas xeracións, pois tamén yo recomendo que se dedican a outros repertorios, pero eso tamén está ben. Bueno, e agora que o de feito con el, a ver. Vamos alá. Gracias aos percusionistas, gracias á Asociación de Gaiteiros, gracias a todos vos, e, bueno, este é simplemente un abrir de boca para, ademais que ben agora para a comida, pero do que queda por facer. Creo que é unha documentación que vai permitir, pois, un traballo de grande interés para a gaita. Gracias a todos.